A presenza dunha suposta mancha de combustible na entrada da ría de Arousa, nas proximidades da praia da Illa de Sálvora, deu lugar á activación do Plan de Continxencia por Contaminación Mariña Accidental de Galicia, o denominado Plan Camgal, no que tomaron parte numerosos medios estatais e autonómicos. O simulacro asistiu a conselleira do Mar Rosa Quintana, entre outras autoridades, entre as que se atopaba tamén a subdelegada do Goberno en Galicia, María Rivas, o director xeral de Emerxencias, Santiago Villanueva, ou o subdirector de Gardacostas de Galicia, Lino Sexto. Quintana puxo de relevo a importancia da prevención e a preparación fronte a episodios de contaminación mariña, e o feito de poder contar con instrumentos específicos para zonas de alto nivel de protección ambiental, como é o caso das Illas Atlánticas. Testar o que temos que facer cada unha das administracións, cada un dos participantes, co fin de, si se chegara a producir este accidente de maneira real, pois estuveramos todos o máis preparados posibles para evitar cualquier tipo de afectación tanto ás costas como aos recursos tan importantes que temos en Galicia. En definitiva, dos exercicios que vimos a facer entre a Dirección Xeral de Emerxencias da Xunta de Galicia, o Ministerio para a Transición Ecolóxica, o personal da Consellería de Medio Ambiente en todo o entorno do Parque das Illas Atlánticas, que, como sabedes, ten un plan específico de loita contra a contaminación integrado no Plan Territorial da Xunta de Galicia.